Que tal? Estamos hoxe en Santiago de Compostela, Clínica Veterinaria Cancat, a 37 graus fora. Hai que ter muitísimo cuidado cos golpes de calor, sobre todo en cans de razas braquicefálicas, cans que lles custe respirar. Hoxe imos presentar unhas mantas refrigerantes. Non precisan pilas, non precisan electricidade, non precisan ningún tipo de auga refrigerante, simplemente que o can se deite enriba delas e co seu peso van producindo frío. É ideal para as casetas, eu neste momento estou notando ese frío. Utilizo moitísima xente para o coche, para levarlos no maleteiro, porque aínda que teñan o aire acondicionado posto, moitas veces non lle chega ali o frío. Entón eles están deitadiños enriba da súa manta. Estas para cas pequenos costa 14,59, a mediana, que é esta, costa 22,99 e a grande, xa para cas máis grandes, de 90 por 50 centímetros, custa 39,95. Témolas en Cancat.